Uns 450 nenos de entre 4 e 13 anos participarán o vindeiro domingo 7 de xullo na primeira mini BTT Ría de Noia que organiza o Club Ciclista Toxo en colaboración co Concello. Primeira ruta mini BTT Ría de Noia. Temos os nosos compañeiros do Club Toxo, que son os organizadores, os cales temos que dar as gracias pola sempre boa disposición a crear este tipo de rutas. Pasan moito traballo, moitas horas no monte para que despois os participantes poidan disfrutar. Para o noso club é a primeira mini BTT, a primeira evento que facemos para as escolas deportivas, é un reto importante. Este evento vai destinado a nenos desde 4 a 13 anos, disputarase o 7 de julio no campo das festas de Santa María de Ro. A proba dividirase en 5 categorías, con circuitos adaptados en función da dificultade. Son 1,5 km, máis ou menos, para 450 rapaces, repartido en 5 categorías. Os circuitos van escalonados á dificultade de cada categoría. Nós estamos escalonando despois cada categoría por voltas. En principio serían 2 voltas para os benjamins, 4 voltas para os promesas, 2 voltas para os principiantes, 3 voltas alevins e 4 voltas infantiles, sempre de menor a maior categoría. Trátase dun circuito físico, pero de baixa dificultade, posto que non exixe demasiada técnica, dadas as características do terreo. Os interesados poden inscribirse ata o vindeiro mércores na web da Federación Galega de Ciclismo. Será de balde para os deportistas federados. Os que non o estean, deberán aboar 5 € pro pago do seguro.